como un mismo tema se puede tratar dun xeito tan diferente. Non creo tanto que teña que ver o mellor co feito de ser muller, que evidentemente sí, porque ela pode intuir precisamente o que pode ser unha violación, malos tratos e a violencia. É cuestión de perspectiva feminista, de xénero. Entendo que non nacemos feministas, gústame dicir iso, non nacemos feministas, senón que chegamos a selo, hai que gastar moita vista, ler moita teoría feminista, aprender no noso día a día e desenvolver ese pensamento crítico, poñerse esas gafas violetas que moitas veces dicimos. Realmente, os medios de comunicación é certo que non temos que educar a sociedade, pero somos unha canle de transmisión de valores e desenvolvemos ese pensamento crítico na sociedade, temos ese poder. É a historia de todas nós, de todas as compañeiras xornalistas. É a historia da compañeira a que despediron por quedarse embarazada. É a historia da compañeira que se enterou que estaba despedida por ver o finiquito na conta bancaria. É a historia da compañeira que ten que medicarse para aguantar a xornada laboral, porque non pode coller unha baixa, porque se colle unha baixa se va a la puñetera calle. E é a historia da compañeira a que acosaron sexualmente nunha redacción que denunciou e que está na rúa despedida. E é a historia de centos e centos de mulleres no xornalismo. É un por min e por todas as miñas compañeiras. Moitísimas gracias.